vemos como a outra cara do pacto social é nos momentos de bonanza económica e de forma escandalosa agora tamén no momento de crise de recesión económica, no que se nos fala de que efectivamente é fundamental o consumo, máis que consumo como as tasas de desemprego tan brutais e con un poder adquisitivo tan conxelado como precisamente, unha vez máis, se nos anos de bonanza económica Comisión Sujeta e a patronal asinaban acordos de contención salarial en Madrid na negociación colectiva, que precisamente nestes programas televisivos aos que iban antes o Díaz Ferrán e os sindicatos, moi habilmente e con toda a razón, que contaba verdades como a puños, Díaz Ferrán decía: oiga, señores dos sindicatos, ustedes pactaron con nós eses incrementos salariais, por lo tanto non protesten de que o poder adquisitivo este tan depauperado, efectivamente, pero que para o caso dos galegos e das galegas iso significou durante 7 anos conxelármonos e retroceder na media salarial e, polo tanto, das pensións futuras, das nosas xubilacións ou das prestacións por incapacidade, como vimos e seguimos vendo. Pero que no 9 de febreiro asinan de novo un acordo no que se conxela o incremento salarial para o ano 2010 a 1%, 2011 entre o 1,5% e para o ano 2012 entre 1,5 e o 2,5%. E entremente se nos fala de que hai que tirar do consumo, de que efectivamente a sociedade ten que recuperarse por esa vía. Por lo tanto, esa é a realidade clara e concreta do pacto social. O pacto social non é alguén que non conocemos, non é Deus en representación humana que deu a salvarnos do inferno e do pecado original, sino que ese é realmente o pacto social e as súas consecuencias. Pero tamén ten outras consecuencias nefastas, pero acaso gastando e hai os impedimentos que temos na construcción naval do noso país, ou toda a crise dos sectores productivos básicos non foi tamén iniciado nese momento nesas reformas económicas do ano 1977 e que despois se foron repetindo sin cesar ata o día de hoxe, pois precisamente, como digo, aí está a face, e por iso mesmo nós ese 1 de maio entendemos que é necesario falarnos do pacto social se realmente queremos situar a defensa do emprego e dos salarios dignos no seu punto xusto e adecuado e precisamente sacármonos da cabeza calquer intento como se está a facer de pretender situar os grandes pactos como se foran vos en si mesmos, cando deslogo para o conxunto da clase traballadora, das clases populares, que en definitiva é a maioría social que hai no noso país, pois precisamente iso non tivo resultado.